Estamos en Froxán, Folgoso do Cabrel, e hoxe celébrase neste lugar a festa da pizza. Pizza, que veredes o que é, que non é pizza, tamén se papea, pero outras cousas. E esta construción que vemos ás miñas costas é un sequeiro. Que era un sequeiro? O sequeiro é o sitio onde se secaban as castañas para mantelas, conservalas durante todo o ano. Consistía en esta construción de dúas plantas na que se vedes na parte de abaixo había un lume, hai unha temperatura impresionante que desprendía calor, e arriba, sobre un suelo no que permitía o paso do calor, ocorre de que estaban as castañas. Vamos subir arriba e vemos como... Creo que vai levar hoxe. Con permiso, señor. Oiches, Pepe, e deixaches aí un botelo? A ver se nos permite, no, tranquilo, se nos permite, hai pouca luz, no, hai pouca luz, ver as castañas dentro. Aquí, con un fume enorme sobre estas tablas polas que pasa o calor, verdad? Estaban as castañas, se iban movendo, cambiando de sitio, e se separaba a monda da piel da castaña. Creo que se dice a piel, non? A carepa da castaña. Vedes que fácil agora como se abre, como se estuveran asadas, pero secas. E despois, dentro destas outras faenas, Vale, pero como podemos subir de dos en dos, no hay problema. dentro destas faenas, dentro un pouco vamos a tomar imaxes de como se mazaban nunha especie de saco sobre un cepo e se desprenden e logo se separaba xa a piel, a monda da castaña do outro, e así secas se conservaban o resto do ano. Vale, veña, vamos disfrutar da festa e ir ao mercadillo que hai aí arriba. E esas de Ríos son como algúns que salen ahora aí, todos que salen por mollado, teñen unhas castañas.